Sabías que Santiago recibe cada ano centos de miles de visitantes e ao mesmo tempo moitos mozas e familias teñen que máis dificultades para atopar unha vivenda? É hora de cambiar o modelo turístico da nosa cidade. Ola, son Diego Adrián Mallo, son o candidato á alcaldía de Santiago por UCIN Santiago. E hoxe quero falarvos dun tema fundamental para o futuro da nosa cidade, que é o turismo. Porque dende Santiago vive do turismo, sí, pero non pode vivir só para o turismo. Necesitamos un modelo que beneficie a veciñanza, que beneficie o comercio local, que beneficie a cultura e a economía da nosa cidade, sen perder a nosa identidade, nin perder a nosa esencia. Dende o CIN, non estamos en contra do turismo, todo o contrario, queremos un turismo, pero de maior calidade, máis respetuoso e que deixe máis riqueza en Santiago de Compostela. Queremos que quen nos visite descubra moito máis que a catedral. Queremos que visite os nosos museos, as nosas galerías de arte, os nosos comercios tradicionais, os mercados locais, os barrios históricos, os parques e os eventos culturais. Queremos que os visitantes pasen máis tempo en Santiago, que o beneficio económico chegue tamén ao pequeno comercio, a hostelería local e aos autónomos composteláns. E para conseguilo, propoñemos a creación da Citicar Santiago, unha tarxeta turística, como hai en moitas cidades, moderna, que permitirá aos visitantes descubrir a cidade dunha forma máis cómoda, económica e sostible. E temos, tres modelos que vos damos a dar a proposta de precio, que sería a tarxeta Citicar SCQ dun día serían 12 euros por persoa, de 2 días 20 euros por persoa, de 3 días 27 euros por persoa e de 5 días 39 euros por persoa. E para menores de 12 anos, con 50% de desconto. A tarxeta incluiría transporte público gratuito, descontos en comercios locais adheridos, descontos en restaurantes e establecementos hosteleiros adheridos, entrada gratuita ou reducida en museos municipais, descontos en visitas guiadas, promocións especiais en galerías de arte compostelanas, ventaxas en eventos culturais e información turística digital actualizada. E os puntos de venta serían nas oficinas turísticas que temos en Santiago de Compostela, no aeroporto de Santiago, na zona bella, tamén en hotéis a través da web e tamén nos establecementos que se queiran adherir a tarxeta turística e a través da página web municipal do Concello de Santiago. O que queremos é máis cultura e menos masificación, porque queremos que Santiago deixe de ser só unha cidade de paso. Queremos que sexa unha cidade para descubrir. Queremos e impulsaremos campañas de promoción para os museos composteláns, as galerías de arte, o patrimonio histórico, a música local, os mercados tradicionais e a gastronomía galega. Temos que cambiar o turismo que chega a Santiago de Compostela. Impulsaremos as festas tradicionais e impulsaremos sobre todo o comercio local, ese comercio local tan único e exclusivo que ten Santiago de Compostela, porque cada euro gastado nun comercio compostelán queda en Santiago. Cando falamos de vivenda e pisos turísticos, tamén defendemos un equilibrio entre o turismo e o dereito á vivenda. Por iso, propoñemos unha auditoría completa das vivendas turísticas existentes, unha tolerancia cero cos pisos turísticos ilegais, o peche das actividades que incumpran a normativa, impedir a transformación masiva de edificios residenciais completos en aloxamentos turísticos, o registro público municipal actualizado, pero tamén decimos algo moi claro. O problema da vivenda non se resolve só prohibindo. Por iso, propoñeremos crear xa dunha vez a empresa municipal de vivenda, construir vivenda pública e rehabilitar inmobles baleiros para poñelo ao servizo da veciñanza. Turismo sí, pero incivismo non. Santiago é unha cidade aberta ao mundo, pero tamén é unha cidade histórica, universitaria e profundamente vinculada á súa tradición e ao camiño. Non podemos permitir comportamentos que deterioren a convivencia e a imaxe da cidade. Por iso, reforzaremos as medidas contra os berros e ruidos nocturnos, as medicións na vía pública, tamén os actos vandálicos, tamén os danos ao patrimonio histórico, tamén o consumo de alcohol en espazos prohibidos
e, sobre todo, actos obscenos e exhibicionistas, pois como se veu onte, pois, en internet. Es faltas de respeto aos monumentos e lugares de culto. Impulsaremos campañas de sensibilización en varios idiomas e reforzaremos pois, a presenza de agentes cívicos e de seguridade nos puntos con maior afluencia turística, porque recibir ben a quen nos visita tamén significa defender a convivencia de quen vive aquí. A imaxe de Santiago, queremos proyectar ao mundo a imaxe dunha cidade moderna, segura, limpa e acolledora. Pero tamén a imaxe dunha cidade con valores, dunha cidade que respeta a súa historia, dunha cidade que respeta o seu patrimonio e dunha cidade que respeta o seu carácter de meta espiritual e cultural de Europa. Santiago non pode converterse nun parque temático. Santiago debe seguir sendo Santiago. Así que, con isto, só podemos decirvos que non queremos máis turistas, queremos mellor turismo, máis riqueza para Santiago, máis oportunidades para a veciñanza e máis respeto pola nosa cidade. Porque o futuro de Santiago pasa por un turismo responsable, sostible e de calidade. Porque xa nos toca Compostela.